Nos, os abaixo asinantes, enviamos a nosa solidariedade ao presidente Maduro e ao povo bolivariano de Venezuela, que están resistindo os intentos das forzas de oposición derechista de expulsar por medios violentos a un goberno elexido democráticamente. Condenamos o plan de desestabilización posto en marcha en Venezuela contra o presidente Nicolás Maduro. É a prioridade número un de Washington a lesión, de arribar ao presidente Maduro e borrar todo o que se nele chavismo con ideoloxía e movimento social e político. É o golpe continuado desde o triunfo da revolución bolivariana, pola posición xeoestratégica de Venezuela, os seus inxentes recursos energéticos, a radicalidade e popularidade do chavismo civil e militar e o seu papel de liderado regional. O que busca o capital imperialista encabezado por Estados Unidos é a restauración neoliberal de toda a región, mediante o saqueo de recursos naturais, a sobreexplotación do povo traballado e a anulación de inversión social. Condenamos tamén o recente golpe contra a presidenta democrática de Brasil. A dereita brasileira revogou de xeito antidemocrático o voto de máis de 50 millóns de cidadáns que dixeron a Dilma Rousseff. Recusamos o goberno impostor de Temer. Fora Temer! Tanto o golpe de Estado en Brasil como o intento de derrocar o goberno democrático en Venezuela son parte dun proceso dirixido contra os gobernos progresistas da región e principalmente contra os países de alma. Non hai ningún segredo quen está detrás deste plan. As grandes corporacións, os partidos e gobernos da dereita internacional, os medios de comunicación do capital e nomeadamente o goberno de Estados Unidos. Son os mesmos intereses que uniron o golpe militar contra o presidente Salvador Allende en Chile un 11 de setembro do ano 1973, que fai apenas dous días conmemorábase o seu aniversario, establecendo en Chile un réxime de terror co resultado de miles de mortos e desaparecidos. Facemos un chamado a todas as organizacións progresistas de paz e de solidariedade para xuntos intensificarnos o noso traballo en prol dos povos da América Latina, en particular o povo venezolano, que se defende bravamente da violencia golpista mentras padece un criminal cerco contra a súa economía básica. A súa loita serve nos de exemplos a millóns e sementa conciencia de emancipación e progreso en todo o mundo. Agora, máis que nunca, é o momento da solidariedade. Venezuela respéctase, Galicia, con Maduro e Dilma. ¡Viva Chávez! ¡Viva! ¡Viva Maduro! ¡Viva! ¡Viva Venezuela! ¡Viva! ¡Viva Obama! ¡Viva! Asina a nova Anticapitalistas Galiza, Asamblea Republicana de Vigo, Asociación da Amizade e Galego-Cubana Francisco Villamil, Asociación Galego-Bolivariana Hugo Chávez, Bloque Nacionalista Galego, Colectivo Nacionalista de Marín, Confederación Intersindical Galega, Central Unitaria de Traballadores, Berger Galiza, Esquerda Unida, Frente Popular Galega, Galicia Nova, ISCA, Mar de Lumes, Movimento Galego ao Socialismo, Partido Comunista de Galicia, Partido Comunista do Povo Galego, Sindicato Ferroviario Intersindical e Xuventude Comunista. Moitas gracias.